Cris. Bos días a todas e a todos. Hoxe, para rematar o noso proxecto das árbores, vamos contarvos cousas do eucalipto, que é a árbore finalista. O eucalipto veu de Australia. O único animal que come a súa folla é o koala. O eucalipto é unha árbore de folla perenne. O eucalipto é alto e esbelto. Ten polas ao longo do seu tronco, pero as de máis abaixo caen. A súa madeira é clara, tirando a amarela, casi como a vainilla. O eucalipto utilízase para facer pastas de papeles, para facer libros, cartóns e libretas e moitas cousas máis. Tamén se emprega para facer chans, formica para as cociñas, mobles de xardín, etc. Úsase tamén para facer produtos de limpeza e ambientadores. Cris. Tamén hai caramelos de eucalipto. Que ricos! Do eucalipto se conses uns aceites esenciais que con el fanse cremas, pomadas, etc. O mel de eucalipto sabe moi ben. Hai xente que os odia porque absorbe moita auga. E non deixa medrar moita variedade de vegetación ao seu lado. Arden con moita facilidade, facilitando que haxa máis incendios. O agó de Chavín é un eucalipto que está na Ceuta da Retorta. O ano 2000 declararon monumento nacional. Eu vou dicir un dito popular. Planta eucaliptos para ti, piñeiros para os fillos e carballos para os netos. Imagino que xa sabedes o que quere dicir. Os nenos e nenas de segundo de primaria pensamos que hai que plantar de